Ola, sabedes que hoxe estamos a gravar un podcast para o Día da Paz? Si, e imos falar sobre a guerra e como facer que o mundo sexa máis guai. Eu creo que a guerra é como cando pelexamos no recreo, pero o grande é cos países. E non ten sentido porque todos podemos ser amigos, non hai que pelexar por todo tan pouco. Exacto, na miña clase hai nenos de todas partes e levámonos ben, aínda que non falemos os mesmos idiomas ás veces. Meu irmán di que a guerra destrúe todo, como cando meu primo rompeu o meu xogo favorito. Foi un desastre. Pero podemos facer cousas para ter paz, non? Non queremos que todo se rompa. Si, podemos dicirlle aos grandes que falen en lugar de pelexar, como cando nos rifan na casa. E poderíamos facer carteis chulos para que todos saiban que queremos paz, con moitas cores e corazóns. E poderíamos organizar un mega día de xogos para todos. Así ninguén vai querer pelexar. Tamén poderíamos plantar flores e árbores. A miña avoa di que iso fai feliz a terra. Si, e a nós tamén. Cando estamos contentos é máis fácil levarnos ben. Entón, que lles diríades aos adultos para que se unan a nosa onda de paz? Falade, xogade, plantade flores. Que guai! Grazas, rapaces, por ser tan xeniais e compartir as vosas ideas para facer un mundo máis bonito. Algunha mensaxe final? Queremos un mundo onde todos sexamos amigos e xoguemos xuntos. E onde haxa moitas risas e ninguén teña que pelexar. Feliz Día da Paz, rapaces! Imagina un mundo onde todos somos amigos e non hai loitas nin guerra. Abre la muralla. Con noso corazón facemos que todos os días estén cheos de alegría. Tum, tum, tiene. Imagina un mundo donde os corazóns sexan máis fortes que as espadas, onde o superpoder da paz vence a calquera conflito. Cierra la muralla. Xuntos construamos un mañá onde as risas dos nenos sexan a única explosión que escoitemos. Cierra la muralla. Al mirto y la hierba buena. Al diente de la serpiente. Al ruiseñor en la flor. Ola, sabedes que escoitei que hai persoas que non teñen suficiente comida para comer. Que poderíamos facer ao respecto? É certo, poderíamos pedir aos adultos que donen alimentos a lugares onde a xente necesita. Todos merecemos ter algo no estómago. E poderíamos aprender máis sobre por que algunhas persoas non teñen as mesmas oportunidades ca nós. Así poderíamos axudar a cambiar iso. Meu pai di que as persoas ás veces son tratadas inxustamente só pola cor da súa pel. Como poderíamos facer para que iso non pase? Tal vez poderíamos falar cos nosos amigos e decirlles que todos somos iguais, sen importar como luzamos por fora. Tamén poderíamos facer debuxos e cartéis para mostrar que todos merecemos ser tratados con respeto, sen importar quen somos. Pero, e se vemos que alguén está sendo tratado mal, que poderíamos facer? Poderíamos ser valentes e apoiar a esa persoa, decirlles que estamos aquí para elas e contarlle a un adulto que nos poida axudar. Exacto! A paz non é só non pelexar, senón tamén loitar pola xusticia e a igualdade. Que lle diríamos aos adultos para que nos axuden a cambiar estas cousas? Doen alimentos, aprendamos sobre a injusticia,
Promovamos a igualdade e defendamos a quenes están sendo tratados inxustamente. E así, teremos un mundo onde todos e todas teñan as mesmas oportunidades e sexan tratados con respecto. Feliz Día da Paz, chicos! Que canten los niños, que alcen la voz, que hagan al mundo escuchar, que unan sus voces y lleguen al sol, en ellos está la verdad. Nun mundo cheo de cores, todos deberíamos ter a oportunidade de brillar con noso propio resplandor, porque cada un é especial. Traballemos xuntos para que todos teñan un lugar xusto e feliz neste gran camiño chamado vida. Para que me dejen vivir, yo canto para que sonría mamá, yo canto porque sea el cielo azul, y yo para que no me ensucien el mar, yo canto para los que no tienen paz, yo canto para que respeten la flor, yo canto porque el mundo sea feliz, yo canto para no escuchar el cañón. Ola a todos e a todas. Hoxe veño a contarvos unha historia sobre o meu amigo Ulises. É un neno moi amable e creativo. Sempre compartía os seus xoguetes e axudaban aos demais, pero estaban a enfrontarse a un problema moi difícil. Había algúns nenos na súa clase que non entendían o especial que era Ulises. Un grupo deles comezou a burlarse del e facer comentarios ferintes sobre a súa forma de ser e os seus gustos diferentes. Ulises, aínda que intentaba non mostralo, sentíase moi triste por iso. Un día, durante o recreo, mentras Ulises debuxaba no seu caderno, chegou unha nena chamada Claudia. Claudia era unha nena alegre e chea de bondade. Achegouse a Ulises e preguntoulle como se sentía. Ulises, un pouco sorprendido pola amabilidade de Claudia, contoulle sobre os comentarios ferintes e como se estaba sentindo triste. Claudia, cunha mirada determinada, decidiu facer algo ao respecto. Falou cos seus amigos e explicoulles que a diversidade facía que cada unha fora especial e que debían ser amables con Ulises en lugar de burlarse del. Pouco a pouco, Claudia e os seus amigos comenzaron a compartir momentos divertidos con Ulises, incluído nos seus xogos e actividades. Pouco a pouco, outros nenos da escola uníronse a esta iniciativa, creando un ambiente de apoio e amizade. O Día da Paz achegou a base e os nenos da escola decidiron facer algo especial. Organizaron unha actividade na que cada neno creou un debuxo representando a diversidade e a amizade. O Día da Paz chegou á escola e os nenos colgaron os seus debuxos nas paredes. Ulises sentíase abrumado pola calor e o apoio dos seus compañeiros. Todos e todos xuntos, baixo un fermoso arco da paz, aprenderon que a amizade e a aceptación eran moito máis fortes que calquera forma de acoso. Dende aquel día, o noso cole converteuse nun lugar aínda máis brillante, onde a diversidade era celebrada e a amizade florecía en cada recuncho. Llevo en mi mochila un buen material. Somos un equipo, todos juntos
La alegría. Combinar gomas que perdonan, borran todo mal. Pegamentos que unen fuerte la amistad. No noso mundo, cada un é unha peza única no gran rompecabezas da vida. Non permitamos que o bullying e a exclusión rompan a armonía que todos nós xuntos creamos. Celebremos as nosas diferenzas e construamos pontes de amizade e comprensión en lugar de muros de odio e exclusión. Si no nos tachamos, somos de la paz. Si de mi mochila saco paciencia, amor y risas, somos de la paz. Cuando nos sumamos, somos de la paz. Si no nos tachamos, somos de la paz. Si multiplicamos 1000 abrazos, por te ayudaré. Hola a todos. Estaba a pensar en algo que me ten estado a dar voltas na cabeza. Sabedes que hai nenos no mundo que non poden xogar como nós? Non poden xogar? Por qué? Se algúns nenos están obrigados a traballar ou incluso a loitar, é unha situación moi triste. Pero por que se obrigan? Eso é injusto. Tes razón, todos deberíamos ter o dereito a xogar e ser felices. Sí, é moi triste, eu non quixera estar nesa situación. Tes razón, hoxe, no Día da Paz, ímonos lembrar destes nenos e pensar en como podemos axudar. Pero, que podemos facer nós? Podemos falar cos nosos pais e profesores e tal vez organizar algo para recadar fondos e axudar a eses nenos. E tamén podemos ser amables e respetuosos cos nosos compañeiros, creando un mundo onde todos poidamos xogar sen preocupacións. Sí, e podemos aprender máis sobre iso para que cando sexamos maiores podamos axudar máis. Entón, hoxe, no Día da Paz, comprometámonos a ser boas persoas e lembrarnos daqueles nenos que non poden xogar como nós e pensar en como podemos facer a diferencia mesmo desde aquí. Aínda que ás veces non podamos cambiar o mundo por completo, si podemos facer pequenas accións desde aquí para axudar a aqueles que o necesitan. Cada xesto amable, cada palabra de apoio acercounos a un mundo onde todos os nenos poidan xogar e ser felices. Por la paz y la esperanza, dame la mano, vamos todos a soñar con la paz. Dame la mano, vamos. Todos xuntos facemos o mundo de alegría. Paz, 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 paz. Nun tranquilo pobo, aos pés dunha montaña xigante, vivían 6 amiguiños inquedos. Elena, Marcos, Carmen, Javier, Paula e Diego, ao ir medrando, notaron que algo non estaba ben no seu contorno. Os ríos que antes eran como espellos cristalinos, agora tiñan auga sucia. Os bosques onde xogaban estaban a desaparecer e os animais andaban tristes porque non atopaba comida de abondo. Nunha das súas aventuras polo campo, atoparon unha tartaruga chamada Lúa. Lúa estaba moi triste porque non atopaba sitios seguros para botar os seus oviños debido á auga sucia e a falta de árbores. Os amiguiños sentíronse moi mal ao escoitar a historia de Lúa, así que decidiron facer algo para cambiar as cousas. Elena, que sempre tiña boas ideas, propuxo facer unha campaña para que todos e todas na vila axudaran a arranxar o que estaba mal. Marcos, que era moi bo debuxando, fixo cartéis con debuxos moi bonitos que ensinaban
a todos o que estaba a pasar cos ríos. Carmen, que adoraba a natureza, organizou un día para limpiar a beira dos ríos de toda a basura. Javier, que sabía contar moi ben as cousas, deu charla nas que explicaba como todos podían axudar a coidar do medio ambiente. Paula e Diego, que eran inseparables, plantaron árbores novas nas zonas onde faltaban. A xente do pobo uniuse cos amiguiños e todas e todos traballaron xuntos. Pouco a pouco, as cousas comenzaron a mellorar. A auga dos ríos estaba máis limpa. Os bosques volvían a medrar e os animais comenzaban a sentirse felices de novo. Lúa, a tartaruga, atopou un lugar seguro para botar os seus oviños e estaba moi contenta. O pobo transformouse nun exemplo de como os amiguiños poden facer grandes cousas cando traballan xuntos. A xente aprendeu que coidar do medio ambiente é importante para ter un lugar bonito onde vivir. A realidade deste pobo cambiou recordándolles a todos que mesmo en lugares pequeniños as persoas poden facer grandes cambios cando todos se axudan e traballan xuntos. Temos que cuidar todos a terra para vivir felices. Na indiferenza cara a nosa nai terra e na contaminación desatendida agóchese semente de conflitos e tensións. En cada acto de descoido ambiental esquecémonos de que a paz non se construe entre seres humanos, senón tamén na relación respetuosa que mantemos con noso planeta. Un recordatorio de que a armonía duradeira comeza co cuidado atento do noso fogar compartido. Un mundo mejor. Nuestra voz llegará por la tierra y por el mar. Yo estaré, tú estarás y nunca nos podrán callar. No nos va a quitar la esperanza de vivir en un mundo sin temor, donde poder ser feliz.